Numerosos ríos sucan as terras galegas. Os muíños das súas ribeiras forman parte do noso patrimonio e historia, da nosa cultura e paisaxe, unha mostra do esforzo dun pobo. No concello chairego de Abadín, a ruta dos muíños percorre desde Corvite ata Abeledo, unha zona onde descubrir 5 muíños de auga construídos ao longo do río da Fraga, unha senda de dificultade media, dunha extensión de case 6 kilómetros. Ten un trazado lineal que comeza no lugar da Laxe xunto ao muíño restaurado de Corvite. Neste tramo o camiño segue paralelo ao canle do río Anllo, cuberto por un bosque de ribeira. Logo cruza a carreteira e discorre por un antigo camiño de carros que daba servizo á intensa actividade que se desenvolvía neste pequeno río. O primeiro que atopamos é o muíño chamado do Mazo. A medida que nos internamos no espléndido souto veremos os muíños de Trasón, da Fraga e do Escarabello, todos eles emprazados en lugares estratéxicos para o aproveitamento da forza da auga.